Traballar nun instituto co nome de Castelao faime sentir, en primeiro lugar, orgullosa, porque comparto ese forte sentimento de identidade que me leva a ensinar unha lingua estranxeira desde a lingua propia, a nosa lingua. Faime sentir, ademais, comprometida, xa que considero que o noso centro é o mellor representante do ensino público, un ensino igualitario, integrador, acolledor e sempre en Galiza. Empecé no Castelao e, cousas da vida, despois de andar polo mundo, volvín á terra nativa, como el diría, seguindo esa luz que deixamos acesa sobre da casa na que fomos nados. Orgullo, compromiso e apego é o que me fai sentir este instituto chamado Castelao. Para min, Castelao é unha das persoas máis importantes da historia de Galicia. Foi un intelectual comprometido coa nosa terra e a época que lle tocou vivir. Como profesora de Lingua e Literatura Galegas durante moitos anos no centro que leva o seu nome, expliquei aos meus alumnos as múltiples facetas a destacar deste escritor que foi, ademais de narrador, dramaturgo, debuxante e político que finou no exilio. Dar clase no Instituto Castelao supuxo para min comprometerme aínda máis na divulgación da figura, personalidade e obra deste insigne persoeiro. Sei que este ano vaise falar moito do Castelao escritor, do Castelao artista, do médico que quixo selo por amor ao seu pai, pero que non exerceu, como el mesmo dicía, por amor á humanidade, e do Castelao político que nos axudou a construir a identidade galega. Pero eu quero lembrar o Castelao mestre no Instituto de Pontevedra, mestre universal e autor daquela pintura que nos revolve por dentro a todos os que fomos alumnos e fomos mestres. A derradeira lección do mestre. Un mestre asesinado na Guerra Civil Española ante uns nenos que choran, desconsolados, impotentes, en silencio a ausencia do seu mestre. A pintura, ademais de ser unha homenaxe ao seu amigo Alexandre Bóveda, fusilado, tamén o é aqueles mestres da Segunda República que con poucos medios e moito amor ao seu traballo levaron a educación e ensinaron a ler e a escribir a nenos de moitas aldeas, vilas e cidades de Galicia, sentando as bases da escola pública. Nada hai máis fermoso, ni máis xusto, que o nome dun colexio ou un instituto faga homenaxe ao barrio ou á parroquia onde o colexio ou o instituto botan as súas raíces e co que se identifica, ou que faga homenaxe ao nome dos mestres e de quenes nos axudaron a pensar críticamente. No caso deste instituto que nos deixa a todos unha pegada inesquecible, o nome fai homenaxe tanto a Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, mestre de mestres, que nos axudou a pensar críticamente, sen deixar de ser o Instituto do Calvario, o barrio no que bota raíces e co que se identifica. Así que botando man do título do ensaio Cume de Castelao, sempre en Galicia, diría que me encanta ter dado clase no Castelao, sempre no Calvario.